E non nos dan descanso as polémicas gastronómicas. A ver, precisamos que nos axudedes. Limos nun xornal, en castelán, el truco de los gallegos para que los mejillones queden increíbles siempre. El truco de los gallegos. Non nos toquedes os mexillóns, primeiro aviso. O sea, con iso non se xoga. E nós non queremos medias tintas, nós queremos comprobalo. Poñédeme, por favor, os mexillóns, que na casa todo o mundo vexa agora mesmo en directo como estamos preparando mexillóns. A min aprendéronme que os mexillóns, como se cocen, é con auga. Pero ese home, Alfonso, cociñeiro recoñecido, hoxe vai colaborar con nós, vai xogar con nós para... Eu non sei se é unha tolería, Paula. Con que queredes que demoslle botar os mexillóns? Atentos aí. Ímolo facer con viño. Como vos quedades? Así vos lo decimos. Porque dis que os cociñeiros máis expertos sinalan que non fai falla a auga. Levamos toda a vida enganados, Quique. Parece ser que con un chorro de viño e pouco máis xa estaría. Xa sabemos que moito de vos estades pampos, eu tamén, O sea, eu podo entender que llevotes un pouquiño de viño na auga. Non, pero sen auga. Só co chorro de viño. Tranquilidade, tranquilidade. Estábamos todos un pouco en alerta por este tipo de mexillón. Pois non o sei, pero non vos preocupedes que non anaco. Aquí no programa imos a dar as claves desa receita. Mexillóns só con viño. Isto é polémica total. Paula, por certo, mira como aí está, mira. como lle bota, a ver.